Pero para falar do que pasa no 36 temos que retrotraernos un pouco e vou intentar facelo aínda que vos avanzo moito con nomes os que son de Bayona sí que vades a coñer porque vos vas a orar todos esos apelidos todos eses nomes pero eu creo que é necesario seguramente que sería imprescindible ir un poquinho máis atrás ir ao período da restauración e ao período da ditadura de Primo de Rivera ata o ano 29, pero sería necesario desde o punto de vista de un maior rigor histórico, pero vamos a deixar en 1931 e vamos a empezar a facer unha descripción da vida política de Bayona, da vida económica, da situación económica de Bayona e por extensión do Valmiñor, ainda que Bayona é moi específico, moi concreto, moi parecido, por exemplo, a Panxón na súa situación económica e despois pode procurar entender o que sucedeu en Bayona entre o día 20 e o día 24 de xullo que é o que dá lugar a unha causa que eu empecé a chamar a causa xeral contra Bayona porque nela están encartados os principales dirixentes municipais, falando polo alcalde, ata os principais líderes sindicales, dirixentes sindicales, moitos deles de unha moi longa tradición, como veremos en algún caso. Bueno, vamos ao tema entonces. 1931, antes falou os Xosé Lois de Herminio Ramos. Herminio Ramos é un señor que nos deixou manuscritas unhas notas que nos dan muitísima información, un señor tremendamente conservador, un españolista furibundo, con ese tono decimonónico de grandilocuencia, etc., pero que, sin embargo, esas notiñas, esas cousiñas que deixou que chegaron a nós, afortunadamente, son unha información valiosísima. Bueno, pois, neses manuscritos, tiene perdón, 1931, abril 12. Se celebra en esta villa elecciones municipales siendo proclamadas con una mayoría aplastante el autor de estas notas, el mismo, que obtuvo los 148 votos. Policarpo Vilar, saldrá varias veces este nome, Manuel Nartallo, non él, sino o apelido saldrá varias veces, Ernesto Márquez y don Jesús Varela, que eran candidatos, aproximadamente con igual votación. De los contrarios salían, Ramón Troncoso con 48 votos y Julián de Rebollar con 46. Estas elecciones fueron abolidas por Maura el Malo. Bueno, Bayona iba ao revés. Mientras que a maior parte de Galicia, e moi especialmente a Galicia Atlántica, a Galicia máis dinámica, a provincia da Coruña e Pontevedra, as vilas, as cidades importantes, votaron aquel día, 12 de abril do 36, mayoritariamente as candidaturas da Alianza Republicano-Socialista. Lugo non. Lugo votou os monárquicos. A provincia de Lugo votou os monárquicos. A pesar de que os monárquicos iban partidos en Lugo. Ourense, mayoritariamente ganaron unhas cousas que se chamaban independentes, pero que neles estaban fundamentalmente as redes de Calvo Sotelo e o clientelismo de Calvo Sotelo. Pero a Coruña, Pontevedra, foi abertamente republicana e antimonárquica nas eleccións do 12 de abril. Pero Bayona non. Bayona iba absolutamente ao revés do que tiña que suceder. E o que sucedeu foi, como sabedes, que o día 14 de abril proclámase a República e o día 13, o día anterior, Alfonso XIII abandona, desaparece e o día 14 proclámase a República. Bayona entonces estaba co pé absolutamente cambiado e o 14 de abril proclámase a República e o día 15 de abril proclámase a República en Bayona. Herminio Ramos non deixou pasar tal oportunidade para tomar as súas notas. El contaba ser o día 12 era alcalde e 3 días despois xa non era.
E anotei. Abril 1961, abril 15. Se enarbola la bandera republicana en el balcón del Ayuntamiento de esta villa por haberse proclamado la República en toda España. El comunista Joaquín Mandaba, en el salón de la Casa Consistorial, dice que los cuadros que están pintados al óleo de los generales Primo de Rivera, Anido y Alfonso XIII son una provocación. Seguidamente, los jóvenes marxistas Manuel Leyenda, alias Quirán, Manuel González, hijo de Leilía, Telmo Páez, Antonio Dávila, arrojan por el balcón a la calle los dichos cuadros salvándose de la salvajada, el de don José del Río Jorge y el del conde de Bayona, y el de su hermano, causando muy mal efecto en el pueblo dicho acto de incultura. Al izar la bandera, el panadero se vale, alias Pasquías, la música rompió con el himno gallego. Bueno, Herminio Ramos estaba muy enfadado porque se rompieron 4 óleos que se tiraron por la ventana. De todos os hechos, nas súas notas non di nunca nada o que lle pasou a Bernardo Seoane, o Fasquías, que foi condenado a 15 anos, a Joaquín Mandado ou a Manuel Leyenda, que se viron encartados en esta causa e foron condenados a 15 anos. Ramos estaba moi preocupado polos cargos generais, pero pouco preocupado posteriormente polas persoas que sufriron a represión. O goberno republicano destituye, anula as eleccións do día 12, en que salira Isidro Herminio Ramos e vai a convocar unhas eleccións novas para maio, finais de maio e xuño. Bueno, estas son os candidatos que saliron elegidos en 30 de xuño e 30 de maio e 4 de xuño de 1931. Hai que aclarar unhas cousas. Cando se fala de democracia, moitas veces estamos pensando de que a democracia incluso na República era certa. Daquela votaban os cabezas de familia. Para decir, Bayona tiña aproximadamente un censo electoral de sobre 1000 persoas. Sabemos que era sobre 1000 persoas porque a lei electoral, que é unha lei electoral de 1907 da monárquica, que é coa que se celebran estas eleccións, divide a poboación en grupos de 500 aproximadamente, o cal dá o número de distritos. No caso de Bayona temos 2 distritos, por lo tanto hai aproximadamente 500 votantes en cada sitio. Por lo tanto, votaban exclusivamente os cabezas de familia. En segundo lugar, hai que recordar, había unha lei, esa lei permitía cubrir, vamos a ver, que é a base do sistema caciquil anterior, e é que se había menos candidatos que postos a cubrir, automáticamente os candidatos quedaban electos. O sistema era de distritos, tanto nas eleccións xerais como nas municipais. Por tanto, se solo se presentaban, se había 4 postos a cubrir, solo se presentaban 4, automáticamente estaban elegidos. O cal, evidentemente, o que ten presión económica, eso sabe facer moi ben. A ver quen se lle presenta en contra del. Eso eliminarse, aí están os deputados eternos de moitos distritos ou os concelleiros eternos durante moito tempo. Aí tedes os candidatos electos. Non os vou a ler agora, pero son todos eles basicamente xente de dereitas ou conservador. O primeiro que vedes, aí vedes, por exemplo, o Campo Vilar está mal, non é Vila, senón é Vilar Ochoa, un dos principais armadores de Bayona, Vicente González Cadilla, que despois, agora vos digo, foi alcalde durante moitos anos, armador tamén, algún outro importante, algún nome importante que vemos aí, tamén está Valentín Pugafranco,
conserveiro e republicano. Este sí, este era republicano. Bueno, esta candidatura convertiuse no goberno municipal de Bayona prácticamente durante toda a campaña. Por lo tanto, alcalde Vicente González Cadilla, que aí o tedes, primeiro teniente de alcalde Vicente Vázquez, que tamén está por aí, o primeiro delos, que máis votos ten, e segundo teniente de alcalde Francisco Sánchez González, e síndico Ramón Martín Vega. E prácticamente durante a República gobernaron as dereitas en Bayona. Vicente Cadilla foi alcalde de Bayona ata o ano 36. Bueno, por tanto, Bayona seguía sendo así, ¿no? En fin, todos eles eran xente armadores, vinculados, tiñan o poder económico, vinculados unos a la SBUS, o Partido Republicano de SBUS, outros a CEDA, a Unión Regional de Derechas, que é o que despois será a CEDA. Isto non cambia hasta febreiro de 36, que é cando gaña as eleccións a Cortes a Fronte Popular. E entón, ao novo goberno e o gobernador da provincia de Pontevedra destituye, que era unha competencia que tiñan os gobernos civiles, destituye aos concelleiros de Bayona e nomea unha xestora municipal que vai a ter outro sentido totalmente distinto aos gobernos que hasta ese momento tiña. A Corporación da Fronte Popular, que está nomeada o 22 de marzo de 1936, está constituída por esas persoas das cales falaremos varias veces a continuación. Primeiro, Bernardo Seoane Vázquez, alias Fasquía, o máis importante dirixente do Partido Socialista en Bayona, panadeiro, era un home maior, xa tiña 63 anos, un home con unha gran influencia no movimento obreiro e en xeral na sociedade bayonesa, moi respetado e que despois terá que pagar por 15 anos de cárcel. Manuel Godoy Agredo, republicano, probablemente fose de izquierda republicana, partido de Azaña, probablemente fose, era solteiro e era conserveiro. Era, por lo tanto, un poder económico en Bayona importante, pero estaba enfrentado, e isto comentaremos en algún momento, claramente aos intereses dos armadores. É dicir, hai unha clara tensión entre os conserveiros e os armadores. Non sabemos moi ben por qué, pero hai. Manuel Godoy, posteriormente, sería sancionado con 100.000 pesetas, que 100.000 pesetas naquela era moito diñeiro, e meteronlle unha sanción de 100.000 pesetas. Esa sanción, recolle Herminio Ramos nas súas notas, é por súa actuación marxista. Esa mesma actuación marxista é a que lle vai costar 75.000 pesetas a Valentín Puga Franco, o último que temos aquí, o último, tamén conserveiro, como vos dixe, este do final, Valentín Puga Franco, tamén conserveiro, de 48 anos, que tiña unha importante fábrica de conservas aquí na entrada de Bayona. E ademais deses dous formaban parte da nova corporación Luis López Luis, dirixente do Partido Socialista, irmán de Pepe López Luis, máis conhecido co nome de Saluto, e ambos fillos de Inés son un dos célebres ineses que serían asesinados o día 13 de outubro de 1936 en Bayona, na casa do Cego Ventura, xunto coa criada do Cego Ventura, e que dá lugar, dá pé a que
os falanxistas se ven matando a 9 personas na volta de Baredo o día na noite do 15 de outubro do ano 36. Benito Ramallo, un mestre, non era de Bayona, era mestre en Bayona, na Escola de Nenos número 1. É un home que non sabemos decir ben que ideoloxía, que posición política tiña exactamente, pero estaría entre o Partido Socialista e un certo galeguismo. Decímolo porque abriron unha causa, despois a comentaremos moi por encima, e esa causa, entre as acusacións que lle facían, era de que no casino de Bayona negou su condición de español. E esa era unha das grandes acusacións que lle facían. É un home que estaría entonces entre esta posición de un galeguismo socialista ou socialismo, unha mestura dos dous, pero non o fomos capaces de vincular abertamente ao Partido Socialista, ainda que é probable que estuvese nas proximidades do Partido Socialista. Benito Ramallo. Agustín Villafines González, dirixente da CNT, albanel, e era membro do Partido Sindicalista. Aclaro isto do Partido Sindicalista porque ao mellor a alguna xente chocalle este tema. O Partido Sindicalista foi un partido creado hacia o final da República por un dirixente anarquista catalán que se chamaba Ángel Pestaña. Tamén se lle conoce co nome de pestañistas aos sindicalistas, que defendía. Eles tuveron unha experiencia bastante grave en 1933. En 1933 a esquerda perde as eleccións a Cortes por, diríamos, por dúas razóns. Unha, a que decían algúns que era que lle deron o voto ás mulleres e os curas votaron polas mulleres, o cal pudo haber algo deso, pero iso non foi o que sucedeu en 1936, só 3 anos despois. E hai unha razón fundamental, e é que os cenetistas, os anarquistas, en 1933 non foron votos. Non sei se isto sona tamén a algunhas circunstancias de abstencións e cosas por estilo, pero en aquel momento os cenetistas maioritariamente non foron votar. E entón crease unha tendencia dentro do anarquismo que é a que lidera Ángel Pestaña, que di que cando menos na vida municipal os anarquistas teñen que participar. E esta é a tendencia que representa en Bayona Agustín Villafines, que non é a mesma tendencia que vai a manter o seu irmán Pepe Villafines, do que falaremos en algún momento. Estaba tamén Manuel Nartallo Quirós, que non temos moita información sobre él, pero que evidentemente era a familia dos Nartallo, dos máis importantes armadores de Bayona, propietario do Norita. Os que sodes de literatura seguramente que vistedes algún de literatura galega, vistedes algunha foto de Eduardo Blanco Amor no Norita en Bayona, que é un dos barcos da familia Nartallo. Armando Rodríguez, probablemente estes dous estuvesen vinculados á izquierda republicana. Manuel Cabrera Petróleo, comunista. Este home está identificado como comunista. Vamos a explicar isto tamén un pouco. En aquel momento o Partido Socialista estaba, por un lado, radicalizándose en parte os largo caballeristas, os de largo caballero, estaban en unha posición cada vez máis radical, máis revolucionaria, pero tamén ao mesmo tempo estaba se producindo o trasvase de militantes do Partido Socialista hacia o Partido Comunista que se acaba de crear aí. Por lo tanto, están aí no medio. O gran difusor do Partido Comunista na zona do Val Miñor foi José Cribeiro, mestre de Donas.
E probablemente este caso de Manuel Cabrera Petroño, que está, sabemos que aparece firmando un documento que despois veremos como representante do Partido Comunista, ainda que ele despois, na causa que se lle abre, ele nega a súa afiliación comunista e di que ele foi que era socialista, que era comunista que lle pediron para que figurase ali e nada máis. Valentín Bugafranco xa falamos del, e esta é a corporación municipal que se elixe en marzo del 36 e será alcaldes Manuel Godoy, primeiro teniente de alcalde Benito Ramallo Gómez, segundo teniente de alcalde Bernardo Xoano Vázquez e síndico Agustín Villafiles González.